Benvidos a Tudo Mal, o programa que vuelve a casa por Navidad. Cabeceira! Todo mal, vai minha vida, polo caralho arriba. Pois coitada do enorme falar de paridas. Todo mal, não para de chover em Galícia. Todo mal, quero me matar. Que? Que? Gustouche? Son unha pasada. Gustouche a entradilla? Ai, Dios, xa Moito. temos todo descolocado. Teño os pés fríos. Como os teus pés fríos e che trouxen unha bombona e está aí a dar cholombo con un jabalí. O lombo. Con os pés. Lo que Querer outra para os pés. Se teño os pés fríos, teño todo frío. Estás todo frío? Todo. Eu non podería facer o amor cos pés fríos. Ti non podes facelo nin con os pés fríos, nin cantes, nin con nada. Pero bueno, que tal? Como che vai? Estou moi mal, É logo, pois mal, dá gusto volver a facer o podcast. moitísimo sono. Sono, que raro. Como cambia a vida, Dixo unha experta. Unha experta. Unha experta. Joder, e non quedou chalao con eso, a ver, dío. Dixo unha experta Unha experta dixo... que se dormían menos de 5 horas que non era funcional. É verdad. Unha tipa que é bióloga e divulgadora científica nun programa que dirixín eu. Entón, eu descubrín que non son funcional. No, E non teño ninguna tarjeta para aparcar en minusválido ni nada. Sendo funcional. Quero dicir, entón, se iso é verdad, eu cando non durmo, hoxe por exemplo, non? Que dormí 4 horas e media, podo ir onde ao jefe e dicirlle, mándame para a casa que hoxe non. Baixa por non dormir. Claro, Ai, bueno, estaría ben. non podería ser. Sí, podría ser. Choran vos ollos de non dormir. Sí. Bueno, pois aquí todo como sempre, xa vedes. Quero dicir, creo que se vamos para atrás cada podcast que fixemos durante os últimos 3 anos, que sempre estás con sono, sempre estás mal, e nunca... Que mentira, teño estado aquí a tope de energía, bailando, cantando e facendo de todo. Así que hoxe non dormín. Xa dixen que non era o día para gravar. Queres que non gravemos? Claro, como era o único día que tiña a princesa. Home, claro, porque, bueno, teño unha axenda complicadísima. Dalle a volta á copa que ahora non estamos facendo publicidade. Non me jodas, que non se vexa a marca. Bueno, que estivamos grabando unha publicidade e dixemos, bueno, xa que estamos metidos no papel, non, acabamos o viño, que tamén é unha lástima ahora mandalo de volta. Opa! É unha lástima mandalo de volta para a botella. Polo menos que vai para o estómago, é verdade, hai que... Como se chama? Hai que apoiar. Como se chama? É que como eu sempre que teño unha copa na pouso, digo, como se di, como é esa palabra? Chin chin, va por todos vosotros, chicoritas, aquí estamos, vivitos e coleando. Iba a prometer que íbamos gravar que tal, Bueno, xa fixemos de todo, carallo. depois non cae nada, entonces pedimos disculpas e para diante. Exacto, pedimos disculpas, volvemos a casa por Navidad e que sea o que Dios queira. Non? Sí, vai ser lamentable. Sí, no, pero bueno, vai, sí, basicamente. Bueno, pois eu, xa ti estás mal, eu estou ben. E logo, Veño de discutir cunha vella. ostra, A ver, discuteu ela. cunha vella ou que túa vella? Non, unha vella anónima. Era anónima. Anónima de Instagram, metinme en conflitos por Instagram. Porque era anónima, só foi discusión, se non era pelea. Me cago en collelle da permanente. Non, non sei se é unha señora, unha persona xoven, pero mira que eu, hai que dicilo, nós normalmente non temos comentarios malos en Instagram, é verdad? No, porque desactivaches os comentarios. No, pero, o sea, porque eu non teño ganas de estar a ler comentarios de xente que non me sigue, entón puxemos os comentarios para que só poida comentar a xente que nos sigue, que creo que é un privilegio non poder comentar se me sigues. Puxemos, ti máis que amas as galiñas, botaronche, picaronche no móvil para quitalo. E digo, a mí que me importa que me comente un tipo de Valladolid, porque quero saber a opinión dun tipo de Valladolid. Para a pues o opinión, tipo de dos que Valladolid me pode- siguen, hostia. O tipo de Valladolid pode ter unha opinión moi boa, E a mí moi que me coherente. importa o que pense un tipo que non conozco de Valladolid? A mí o que me importa é o que pensen os importa, meus. a mí Entón importa. dixen, bueno, pois poño porque só me pode comentar a xente que me sigue, porque son os meus.
Que A mí cabeza. que me importa, ai, que me opine non sei, a mí que me importa. Estás cerrando portas. Eu creo que en Valladolid temos público. Pois terémolo, pero que me sigan. Claro, a mí que me importa que me comente un tipo que non conozco e que non me sigue, que tal. No, entonces solo quero que me comenten personas que me siguen. Entón, esta señora se ve que non seguía, pero puxeme un comentario ao cal lle contestei e vese que non lle gustou. Estou orgullosa deso? Pois sí, posiblemente. Pois moi mal, non hai que contestar. Non hai que contestar. Por Hai que entrar en conflitos. Porque en internet solo hai trolls. Que significa un troll? O que ligas ti o sábado? Un troll, unha persona que só ven a molestar e a joder. Ah, pois esta persona nin tiña foto e seguía a pouquísimas personas. Claro. Diste que ao mellor é un ex meu metendo mierda. Claro, Co só- nombre de Carmen. Claro, pode ser, tranquilamente, que sea José Antonio de 53, que nada máis que quere de molestar, que joder xa tarde. A ver, que a mensaxe tampouco era moi tal, non? Pero vouche dicir o que pasou. A señora puxo un comentario nun vídeo que dicía: soy seguidora vuestra, me río mucho con vosotros, pero por favor, no crucéis la fina línea como la cruzan los otros de... ¿Cómo era a palabra? De ridiculizar nuestra cultura gallega. Nuestra cultura gallega, día tipo en perfecto castellano. E aí enveneneime un pouco. Non me envenenei, simplemente lle Esa piel dixen... moi fina. Simplemente lle dixen, se non sigues, saberás que nunca a ridiculizamos. Mira, non me sale nin a palabra. Que nunca a ridiculizamos, se non sigues, sábelo. E díxome a tipa, se ve que nos aceptan las críticas constructivas, pues un follow. E dixo eu, por favor. Vou a dicir unha cosa. Ti non lle dixeches, a decir, ela tampouco dixo nada como para contestar. Pero eu tampouco, joder. Pero ti tampouco. Foi destas discusións que é como, sabemos que estamos discutindo, pero con educación, non? Sí, non é unha discusión, Non é unha é un discusión. intercambio de palabras. Sí. Ahora, como soupo ela, sin ti contestarlle, que non aceptas as críticas constructivas? Porque nas aceptas, pero suposto que ela como soupo? Coño, pois porque non acepto as críticas constructivas, porque se me conoces un pouco sabes que non acepto nin críticas constructivas, nin sin ser constructivas. Non las Vale, acepto, toca, chico. señora, a ver se non cruza la línea de ridiculizar a cultura gallega. Ti ridiculizas, é verdad que ridiculizas, porque andas aí a facer bromas e cousas. Ah, que hai que ter moito cuidado contigo. Menos mal que estou eu para poñer cordura. Pois pareceume mal, pareceume mal. É moi curioso que se preocupe tanto de que nos ridiculicemos a gente que na práctica. Exacto, Sabes? é como, mira, esa cultura que tú hables é máis mía que tuya, que te estás falando en castelán. Agora se vou andar un musulmán a decir, anda, vai por aí sin o velo, eu non estou nada. É que, a ver, non me jodes. E aparte, a min, isto fíxeme reflexionar. Sobre non contestar comentarios de xente que non conozco, non, vou non seguir facendo. Senón, fíxome pensar sobre o que a xente que di isto é unha crítica constructiva, non che pode parecer mal. Creo que é unha destas palabras que se inventaron para engañarnos. Ajá. Porque unha crítica constructiva é como meterlle unha cousa positiva a unha cousa que é unha puñetera mierda, que é unha crítica, é como, non, pero é constructiva, é en plan, guai, happy flower. É como dicir, non, eu son machista positivo. Vou ser machista contigo, pero positivamente. Diste, home, é unha mierda, pero estás metendo un adjetivo como guai, bonito, non? Eu non estou entendendo nada, ti dalle. Pero non me estás entendendo o que estou dicindo. A verdade que non. Crítica constructiva Eso sí, pero En meter a- ahora o do machismo positivo, non sei nin o que é, nin de que me estás falando. é un exemplo. Ah. Ah, eso non existe. Non. Ah, vale. Ti como Vouche practicas dar- o primeiro sin o positivo. Claro, vouche dar, eu pensei, porque podéis poñer un exemplo máis loco. Vouche dar unha hostia caramelo. Queres... Ese era un exemplo genial, ahora machismo positivo, dixen, deberon inventar ahora un machismo positivo. Pero a que sonar a que existe? Claro, que Porque sí. ten que sonar a que existe. Dixen eu que levan o machismo. Inventaron esto, A porque se Pascal e puede. Toni Cantó dixeron, vamos a inventar un machismo E así se positivo. puede. Claro. Como das críticas constructivas, se lle metemos constructivas, se puede criticar. Claro. E dicir, no se puede igualmente. Eu penso, de todas formas, estou me enterando agora da crítica As constructiva. críticas constructivas son a porquería máis grande que se inventou nunca. Eu pensei que unha crítica constructiva era cando un albañil lle dicía a outro, tache quedando a parede corta. É que Era unha eso... crítica constructiva. Pero eso é, o sea, se queres facer algo constructivo, efectivamente, vai levantar un muro, vai botar un rejo de cebolo, eso é constructivo. Mari Carmen, se queres facer críticas constructivas. Eu que queria dicir que me imagino
a toda esta xente que fai críticas constructivas na súa casa e que está ca man nos collóns vendo a televisión seguramente co seu móvil, onde? Déxame aí o teu móvil. Porque eu imagino máis xente que é así, en plan, están aquí no Instagram, onda, mira, Mari Carmen, que gorda está no seu 9º mes de embarazo. Voulle dicir que está moi gorda por se acaso non ten espellos e igual non se ve os pés pola barriga que ten, pero igual non se enterou. Voulle dicir eu que está moi gorda, pero é por ben, é unha crítica constructiva para que adelgace e para que este ben, é unha crítica constructiva. E diste, mira, Que móvil é meu, me cago en Dios. Sabes? E acaban todo isto en plan, pero é polo teu ben, non te enfades, é que tamén que ti alma fina. Vamos a ver. É que a mí non me parece normal, que queres que che diga? A crítica constructiva é unha forma de dar para atrás. Como dar padres? Claro, ti colles o teu móvil, como dis ti, e ves a unha persona e dirlle que mal che queda ese pantalón. E a outra persona dixe, eres normal, que me carallo me tens que dicirte a mí como me queda o pantalón. E entón dices, hostia, era constructiva. Era constructiva. É que eu imagino esta xente dicindo en plan, ala, check, outro acto de bondad feito no día, que me den o Nobel da Paz, e o deron a Teresa de Calcuta, que carallo fixo Teresa de Calcuta, mirar polos enfermos, bueno, carallo, esta xente tamén está enferma de la moda que se viste mal, e voulle dicir, a ver, Teresa de Calcuta é a mesma persona que Terelu Campos. habría que preguntarlo Pode ser. a Google, pero creo que non. Porque Terelu tamén ten pa un Nobel, De la Paz. Un cigarrillo. Ten para copas, pero... Ten pa un Nobel. Para copas ten, pero para Nobel non sei. Pero é que estás... Mira, agora xa vou pasar do que ven sendo todo mal e como estou sin dormir vou ser unha persona normal. Non Así- dixas que me estou envenenando moito, porque, No, porque mira. non hai nada que máis me jode que No. estás envenenado por algo e che dixo, ai, non é tan importante, para mí xe que... Mira, hai unha cousa que está pasando que é moi importante e que tens que saber. Nesta vida había varias redes sociais. Fóronse creando as redes sociais. Primeiro chegou o Facebook. E cando os padres chegaron a Facebook, a xente montou Twitter. Por qué? Porque os padres non saben manejar. Cando digo padres, é como un engloba. forma de ser, non? Unha forma de ser que sobre todo é a xente que ten 50 e 60 anos, que non viveu cas tecnologías desde pequenos. E pensa que se pode facer en internet o que se fai esperando no médico, diste, criticar No, as normais. ni siquiera. Pensan que o poñen aí e que non o ve ninguén. Pensan que se ti, por exemplo, subías Que o unha estás foto... dicindo ao aire, como cando estás falando sola cando limpias. Claro, que ti alguén subía unha foto en Facebook, claro. Ninguén no seu sano juicio en Galicia se lle ocurriría a alguén que sube unha foto puñerlle cousas negativas. Ou imagínate, eu que sei, Galloso sube unha foto, Galloso, retírate. A mí ninguén no seu sano juicio se lle ocurre andarlle barrando a Galloso pola calle ou... Pero en Facebook, como non controlan, fan esas cousas. Entón a xente dixo, ostra, cuidado, que se encheu isto desto, vamos a escapar, montemos Twitter. Montaron Twitter. E a xente, claro, os padres chegou un momento que din, onde están os chavales? Ai, que están en Twitter, vamos pa Twitter. E aí empezan a ver un montón de comentarios malísimos. Que pasou? Que a xente marchou de Twitter. E dixeron os padres. Os que están ben marcharon. E dixeron os padres, onde está a xente que non teña quen insultar? Porque claro, o padre insulta pero non sube cousas. Ti estás dicindo padre, pero é unha actitude de vida. Sí, home, pero bueno, E entonces, que pasou? Que agora están chegando a Instagram. Entonces, os locos que estaban en Facebook meténdolle mierda a xente... Viron que quedaba xente, si que non podían insultar a máis xente porque marchaban e agora están indo ás outras, diste? Sí. Bueno. Entonces agora está chegando toda esa oleada de negatividade e de porquería a Instagram. Antes en Instagram, subías unha foto e todo eran comentarios positivos. Algo que lle molestaba moito a xente de Twitter, que decía, a vida non é tan bonita como Instagram. Entón, están vindo aquí a arruinala. Entón, consello, quitad os comentarios de Instagram e non lle fajades caso. Porque a xente que quere é... necesita molestar. No, pero, o sea, que culpa ten unha persona de que lle fagan eses comentarios? O que hai que dicirlle á xente que fai esa mierda, en plan, estás facendo unha puta mierda. No! E non fagas críticas Ai, constructivas. que error, E se que queres error. facer unha crítica constructiva, pois mellor ponte a fritir unhas patacas para facer unha tortilla. Chica, a mí que me importa tu mierda de crítica constructiva. Que Unha error. crítica constructiva. Ai, como se fóramos aquí a xojar con piezas de Lego. Es constructivo. Chico, pois sabes onde podes meter a constructividade? Polo cu. Que error, que error. Vamos a ver. Ti estás... Ti imaginaste
a Putin dicindo, perdona, de todo isto era unha crítica constructiva. É como, ai, bueno, perdona, ya puedes participar en Eurovisión. Como era todo constructivo. Vamos a ver, coita. Ti estás en Chantecler. Me imagino, me va a costar imaginarlo, pero imagino. Entra un fulano cunha metralleta. Pasou, O que tes- seguramente. o que- Bueno, pero isto enseña. O que tens que facer é marchar. Non vas ir onde el. Bueno, me jarda a metralleta, home, me jarda a metralleta. Non vas facer entrar en razón a un home que comprou unha metralleta. Está mal. Esta xente anda con metralleta, non a vas convencer de nada. E cando queiras interactuar con el, vai ser negativo para ti. Porque o que está mal é el. Entendes? Moi ben. Hai agora aquí 5 litros de viño. Non me fagas matemáticas, Se lle botas unha gota de mierda, son 5 litros de mierda. Este é o mismo, esa xente é mierda, entón tens que pasar, porque nunca podes chegar a eso. E non hai nada que joda máis a esa xente que pasar. Tamén. Isto é o que levo muchísimos anos en internet, porque eu fundei o internet en Galicia. Ti creastes internet. Bueno, non todo. Non estivestes ali picando A na ver, pedra, pero non todo. prácticamente. Home, non. Pero todo que, Unha parcela. todo que redes sociales, YouTube e todo eso, bueno. Non diría crear, pero que o montei, seguro que sí. O sea, Bueno, ti estivestes ali, dicindo, ai, no. No. Entonces, isto foi sempre así, quer dir, hai unha serie tal, que pasa? Que despois hai quen o fai pola risa, quen o fai para joder, e quen o fai porque é un hijo de puta. E quen o fai por sonar mal, que é a maioría. Sí, bueno, pero xe che dixo, non podes facer caso. Bueno, pois despois desta charla psicolóxica, Que non aportou absolutamente nada ao todo mal e que seguramente aborremos, porque quen quero oír isto, pero bueno, adelante. borrolalo ti. Non penso que non lle toco a nada. Eu che dixo seguramente borrema, falo o tipo que editaba vídeos. Non le tocaba un vídeo, ainda non veo os últimos vídeos en su vida. Bueno, pois... Quedouche claro. Sí, Así que, chavales, se tendes algo que decir, comentadio con educación, con boas palabras, Mira unha cousa. pero nunca en tono de crítica. falas moitísimo, así como crítica constructiva. Fala ti. Que va, era un chispún, home. Ah, Tens aquí un pelo... Onde meteche a boca? onde me deixan, me cago. Vale, vouche contar outra cousa. Outra cousa que vi en internet. Igual teño que quitarme internet porque me está Ese é outro, está moito internet, tendes que... Menos internet e máis orgías. Que é o que di sempre Paco Ladeiro. Dixo-mo a mí. Os nosos chicaritas preguntan, sabedes quen é Paco Ladeiro? Digo, por saber se seguimos facendo bromas con el ou non. Deixádeo en comentarios. Digo aos chicoritas vos, os que escoitan o podcast inteiro, sabes? Sí. Os premium. Os premium, claro. Bueno, tamén tantas veces que mencionamos, máis ou menos terá unha noción. Que che quería dicir? Cousas que estou vendo en internet. Está! Temos que fazer o podcast máis de seguido, que estás moi dispersa. No, eso é do viño, do anuncio, que tuvamos que repetilo moitas veces. En internet ahora está moi de moda unha cousa que se chama xente que che enseña a forrar. Como? Hai xente que che enseña a forrar en Instagram. Que... Pero vamos a ver. Coita unha cousa. Pero a túa xeración vai tan mal que a gente ten que enseñar a non gastar. Escoítame, No gasto chámalle... de está, Isto forrei. ten un nombre que se chama Financial Advisor. Ostra! Que en gallego significa mamá. Porque enseñarche a forrar, quen che enseña a forrar máis que mamá. Nunca ten un nombre panadeiro. Tens que chamar ti a tua nai, mamá, en vez de mamá, Financial Advisor. Non che Xa dixía, me non cae un hostia gastes. polo lombo, por si acaso. É unha xente que che enseña de economía, non? Está moi de moda falar dos gastos formiga. Ostra! Sabes o que son os gastos Sí, formiga? non vou saber eu, A que ver. nós temos moito gasto formiga. Nós na casa. Quen? Cando empezas a ver formigas polo fregadeira, tens que ir comprar veneno para as formigas. Este é un gasto formiga. No, a ver, como dato cultural do podcast, as formigas resisten hasta 50 veces o seu peso, eso sablo, non? Entón dixen Que me eu. dices? Entón dixen eu. Resisten ou poden levantar? Collón, se non é o mesmo. No. Eu resisto moito peso, pero levantar non levanto unha mierda. As formigas aguantan 50 veces o seu peso. Entón dixen eu, se os gastos formigas... Sin embargo, a ti non te aguantan. Dixen eu, se os gastos formigas é cando ti tes 50 veces máis gasto do que ganas, entonces si soy. Pero non, resulta que gasto hormiga
ven sendo todos esos pequenos gastos que diste, isto é barato, pero no teu día a día van sumando, non? Entonces, os financial advisor estes, os que che din é que non fajas eses pequenos gastos durante o día. Por exemplo, un claro exemplo é o café. Un café todos os días a 1,30 €, pois eso é o que che está imposibilitando ser Amancio Ortega. É dicir, pequeniño café, Un pequeno café. un pequeniño pitillo, unha pequeniña gaña, un pequeniño chuletón de boi. Un pequeniño yate. Ese é o que che fastidia. Eso é o que che fastidia, que dis ti, por que non teño un piso? Porque os tan carísimos non hai que os compre. No! Polo gasto de formiga. Porque ti estás tomando un café todos os días no traballo. Cajo en tiola! É eso, home, porque ti, mira, ti si gastas, o sea, un café todos os días no traballo, non? A min que no chollo o café vale 1,30. Pois a semana son 6,50. Si fixo ben as cuentas na calculadora, non? A 5 días. Home, non vou traballar o sábado, amigo, que isto... O sábado non vai a O ser. sábado non gasto 1,30, gasto 130, ao mellor. 1,30 todos os días, a semana son 6,50, e ao mes son 26 anos, e ao ano son 312 26 euros. euros. Ao mes son 26 euros, e ao ano son 312 euros. Por culpa desos 312 euros, non tes un yate ali en Sanxenxo. Ostras, que baratos están os yates. Isto é o que din os financial advisors de internet. Os financial advisors son completamente subnormales, polo que estou viendo yo. Que di juego, la juego, persona que vai traballar non pode tomar un café, me cago en Dios. Isto que é? Non pode ir ali e vas a aguantar diste, o encargado máis normal que había en Galicia me lo puxeron a mí e non podo gastar ainda por riba 1,30 nun café ou nunha caña para levantar un pouco o día, que é o único que pedimos, tomar un café ou unha caña, joder. A ver, eu non tomo café no traballo. Cando vai meter a rueda ao meu piso, ven agora con ele. Onde está o meu piso? Pois ti estás igual de pobre que a mí, non tens Claro. propiedade ninguna. Bueno, teño unha leira. Unha leira porque che regalaron, se non polo carallo, que se tuveres que pagar, polo carallo tiñas. Toma a miña aboa. Jodete. Envidiosa. Entón, a min pareceme, estes financial advisors están facendo Teño pregunta. que volvamos aos tempos de antes, porque eso é esclavitud. Primeiro quitannos o café e despois que vamos facer? Chegar á oficina e que este sonando a nova canción de Andy, Marioneta, que é unha porquería. Home, xa que vamos a esclavizar á xente... Teño unha dúbida. Sí, cuéntame. Menú del día gasto formiga? Coñón, sí, claro. Porque diste, bueno, só son 12 euros, hostia, 12 euros. Ostras. Entón, comer é gasto formiga? Eso parece. A roupa? Home, a roupa é caprichito, eso xa é gasto grandísimo. Non é formiga, é gasto elefante. Hai algún gasto que te ben feito? Según os financial advisor, non. O sea, que o que hai é que ir traballar para guardar os cartos no banco. Mira a ver se pon botín no de financial advisor, se hai idea del. Pois eso. Esa é a novedade, así que hai que deixar de cafés e de todo eso. Para que o sepas. Iso é o que din os financial advisors. É o que di a xente que sabe cousas en Instagram, que están aí Os dicindo, financial... tú eres rico porque non quieres. Sí. Que dixo, hostia, pois eu quero moi fuerte, porque non son? Igual non é porque non queira. Igual non é os porque non queira, financial porque eu- advisors, porque a min, vamos a ver. Hai moito chaval agora que me sale a mí en TikTok. Eu abro TikTok E e ti por sale... que tes TikTok? Si eres un vello para ter TikTok. Porque estou marchando de Instagram, porque están vindo de Facebook. Hai que ir un paso por diante sempre. O próximo que me queda é irme para YouTube Kids. Que non hai nadie. Vou para YouTube Kids cos nenos e ali vou estar la mar de Seguro tranquilo. que hai nenos tamén dicindo, isto é unha crítica constructiva. No, Ese que- xojete é moi feo. No, que os nenos son un ben de Dios. Bueno, o caso, que estaba dicindo? Sí, Os, que os nenos son hijos de quien los pares e el padre es un demonio, el tamén, eu abro TikToks. E eu abro TikToks e primeiro sale-me hembras bailando en sujetador. Eso... Bueno, o algoritmo sabe o que fai. No, xa antes de tocar ya nada. Antes de tocarlle aquí, ti que lle tocas en TikTok. Eu a nada que non me deixan, pois me deixar. No, eu abrí o TikTok e xa alguén soupo, porque iso é dos Que- chinos, e debe haber un chino ali na miña casa detrás do gorro, debe haber un chino vigilando que fago. Porque sin conocerme de nada, xa, bumba,
chavalazas aí a dolor. Diste que o algoritmo non é unha cousa electrónica, No. que é un fulano que está na casa de alguén escondido dicindo a este gusta o churrasco, a este gusta o viño. Home, por que te crees que vai tamén o algoritmo chino? Porque hai moitos e vai cada un vai a unha casa. Home, non dixo que haxa un por casa. Está escondido na bodeja como o rato. A mellor hai un que leva unha aldea. Sabes, nesta aldea, a mellor, pues hai un chino que se vai escondendo e vai vigilando e tal, e este justo estaban falando de que ten que ir ao dentista, mándelle que ir ao dentista. Que te crees que hai unha tecnología que vos escoitan? Non, home, non. Hostia, logo a ver se miña abuela vai ser algoritmo, porque tamén sabe a vida de toda a aldea. Bueno, A ver se vai ser un algoritmo de TikTok. Hai moito algoritmo por aí. Hai moito algoritmo. Bueno, pois o algoritmo chino, japonés, asiático, que pode ser de Pontevedra, que aquí non somos racistas. Pois a min apareceme chavala, non? E entón, eu, aburrido de chavalas, paso. Aburrido, porque claro, chega un momento que te aburren as chavalas, guapo. Non. O que che aburre é velas pasar por diante e non poder amarralas. Sabes, é como estar vendo vídeos de comida. Chega un momento que é como, hostia, pois teño fame, joder. Eu non entendo esta sociedade que temos de que che pasen chavalazas por diante e ti ali nunha pantalla, bueno. Me gusta, no, que non te vai gustar, a tía. Dalla un botón que me sorprenda. Claro. Bueno, que Aparecen sempre uns chavales dicindo queres saber como facerte millonario? Sí, Entón, si que queres cartos, va a ganar cartos, queres ganar cartos. E eu, si, o único que penso é, no, chavalas. Entonces, sempre penso unha cousa. Eles sempre din que se queres ganar cartos, te anotes ao seu curso. sí. Eu nunca vin a ninguén que fixera moi ben algo enseñando a facelo. Ti viches un curso de Amancio Ortega de como facer batas? No. Ostras. Ti viches un curso de Hijos de Rivera de como hacer la mejor cerveza? Por lo que fuera, no. Tens razón. Entonces, a mellor, vai haber un tipo que vai salir aí. Queres facerte rico? Fai un curso para enseñarlle aos que fan cursos a como facer un curso para facerte rico. Ostras. Aí pensastes, Aí pensei. Entonces, ninguén enseña algo. Porque se ti eres rico, vai cobrar 100 euros a un tipo para enseñarle a ser rico. Enseñalle gratis, hijo de puta. Non. Hostia, a min ahora vean Escotet, que ten unha banca, que ten o deportivo, e dice, por 50 euros, enseñalle a ser rico. E digo, ti eres un usurero, eres un hijo de puta. Enséñame gratis, hostia. Sé un pouco de boa persona. Tens razón. Non, Sí, que é iso de, entra en mi curso e... Non, hostia, que non me jodas. Home, un curso de poda, eso entendo, pagas, o pobre señor ten que fiar as tijeras, sulfato, que é obligatorio, claro. Eso entendo que o cabe, vamos facerte rico, porque eu son rico, entonces vou dizer, no, tío, que ao mellor eres rico porque andas engañando a E xente. teñen fotos con coches caros porque os fan pola calle. Hai xente que vai pola rúa e fai fotos con coches caros que non son del. Por que credes esas fotos? Para facer cursos depois de xente cara. Pero, que, a mí que me lo expliquen. Para que queres un coche, para que queres unha foto cun Porsche se non é teu? É como facer unha foto con Angelina Jolie e dicirlle te quero, mi amor, se non é a tua moza. Pero ninguén se fai a foto e despois pon un maquitou co meu coche. Tela No, de pero recuerdo. tampouco pos. Me encontré esto por la calle. Usted ten unha foto con máis Sí, iglesias. cola. Usted ten unha foto con máis iglesias. Con máis iglesias? Creo que non, porque tiña a baba polo chan e non era agradable, pero... Sabes o que me Ti ves pasou? unha cousa bonita, sacas unha foto con el e, bueno, e é o disfrute que tes. Mira, pois perdona, non teño ninguna foto con máis iglesias, porque eu non me arrastro ante todo, Como porque non te quixo? Que? Como? Quen dixo eso? Non o intentei por vergonza, xa. Eu xa cando sei que o partido o vou perder, non vou xogar. Dixo, Ai, eres cobarde, bien. collo baixa. Mejor cobarde que derrotada. Bueno, pois moi ben. Teño que mirar máis TikToks a ver como funciona eso, que ainda non entendí moi ben. Como que non, o que non sabes como funciona? Que é o que non Que me dixeron, TikToks é o mellor, enséñache todo o que che gusta. Que vai, Ainda non me controla ben. Non me pon vídeos, vale para non me nada. pon vídeos do que me gusta a min, que son portugueses. A mí o que me gusta é vídeos de portugués. Ai, ainda me saleu a min onte unha tipa que dicía, unha portuguesa que dicía vamos enseñar como en Portugal non paran os coches no paso de peatóns. E era ese o vídeo. E efectivamente non paraban. Non paraban? Os vídeos dos portugueses están moi ben. Portugués, E era así, era. Sí, Quer sí, dizer, dá lo que promete. Oye, Totalmente. vouche contar outra cousa. Por favor. Empecé a ir ao gimnasio. Hola. O que te faltaba. Pero Que eres vou... mala de aturar,
Métete a bicicleta tamén. Todas as cousas que se llama la vegetariana, vai ao gimnasio. Métete a bicicleta, querías decir ciclismo, a mí. Ten un fillo que non para de romperche a cabeza co can. Coita unha cousa, pero eu vou a clases individuales. Individuales. Bueno, somos 5. Pero chámanlle así individuales porque así sale máis caro. Os gimnasios vos e os moi malos son o mesmo. Por qué? Porque nos moi vos fanse clases para moi pouca xente e non moi cativos tamén. Por motivos distintos, pero será o mesmo. Pois... empecé a ir ao gimnasio e pásame unha cousa, macho. Que como máis agora. Entón, pa que carallo estou indo ao gimnasio se vou comer máis? Porque esa comida despois transforma en hostias. Como aos curas. Ti sabes que viajes despois. ¡Bim, bam! Despois a señora do comentario non se vai atrever. É que penso que como estou, hostia, aforro os cartos, non paso o traballo, que me ven a comida a Jorge todos os días. Que dixo eu, non sei se comer, porque se como, ven a comida a Jorge, pero se non como, rebalose o estómago. E o peor, será moi fitness e moi caro o gimnasio, pero non teñen, xa preguntei, non teñen, como se chama isto que limpia? Espera, Frejona. Ai, como que estaba disfrutando de que non che salira. Non teñen frejona para Dixe un limpar. adiante alguna vez. Hostia, custón, Custou, xa. Frejona. Pois non teñen fregona para... Non teñen fregona no gimnasio? Mira que lle dixen, mira que a min está me vindo comida á boca, pois non me jomites que non teño fregona, hostia, lá porque estou pagando eu. Nunca foi unha persona de moito sudar, Pero que me dis que hai que ir con fregona. Hai xente que ao acabar pasa a fregona. Pero bueno, eu de todas formas estou pagando un gimnasio con un adestrador persoal. A 5. Para 5. É persoal para 5, pero é persoal. Tes o... Eu sei o nombre, é máis personal que eso. Tes o adestrador personal igual que os mozos, compartido. Pois eu pago para que me diga cousas bonitas. Ah, sí? Porque ti sabes E o que dixe, é... por exemplo, un R5 Copa Turbo. Non, Ah. ti sabes o que é estar ali unha hora que che diga moi ben, Carla, moi ben, estálo facendo Ostras. moi ben, genial. Quero dicir, non é... Genial! Dixeche genial! Diga, o primeiro día que fuches, por que choras, Carla? Non, por outra cousa. Ti sabes o que é unha hora dunha persona dicindoche que o estás facendo ben todo na vida. E pódese ir, pagar, sentarse nunha silla e que che diga o mismo, porque entonces a mellor sí que me interesa. É que está super ben. Non é destes sitios... Quero dicir, porque hai sitios aos que vas e que che botan a bronca, tío. Sí. Que estás pagando e dinche, ai, o dentista, ai, ese dente como hotel. Hostia, pois eso, veño, que me poñes ben. E por eso che estou pagando, para que me estás botando a bronca. Sabes, non, isto é... O mecánico abre o capó do coche, como tes isto? Hostia, pois por eso estou vindo aquí para que me poña ben e por eso che estou pagando, non me bote a bronca. O albañil, que che ven a casa, que che fixo isto, mi má, foste estímona. Hai 2 anos, que hago en día ainda por riba. Entón, pero isto é todo o contrario. Ti estás pagando por un servicio e diche que a todo que moi bien, que a tope, que eres lo mejor. O sea, é como ter un mozo que te quere, pero que podes andar con outros. É genial. Teño que pagar eso, sí, pero tampouco me importa. Sabes? Non entendín a analogía, a verdad. É un mozo que te quere. Que te quere, que te di moi ben, todo guai, quero dicir, un mozo que te quere que te di cousas bonitas. Con todo lo bueno de que podes andar con outra xente que non se pon celoso. Ah, Porque lle estás pagando. porque lle pagas. O sea, a clave nos matrimonios é empezar a pagar. Igual sí. Ah, moi ben. Vouche contar outra cousa. Fui facer unha sesión de fotos. Bueno. Ella diva. Eu tamén vou fazer unha sesión de fotos. Así. Sí. Co R5 tamén ali no Monte Muralla, que lle gusta moito a xente ir co coche. No. Ali aos miradores a facer fotos cos Eu coches. fixe unha sesión de fotos que era sesión de fotos e videobook. Na comunión. Sí. Videobook fixeronche. A mí non me fixeron videobook. Bueno, un vídeo. Fixeronche un vídeo. Sí. E dixeronme, vale. ahora anda pola horta. E eu non lle atopaba de sentido andar Que pola me estás horta. contando? Fixeronche eso? De Anda chaval. pola horta. E anduve pola horta. Pois eso, que fun facer unha sesión de fotos. E vouche dicir unha cousa. Fun 4 días ao gimnasio e xa non me cerraba o vestido no cu. Ostra. Soy la Kardashian gallega. Sí. Sí. Sabes o que fixo Kim Kardashian, non? O que? Kim Kardashian puxo un cu
puxo un cu. Sí. Pero, bueno, puxo un cu, non, puxo varios cus no seu. Sí. E todas dixeron, guau, como mola, vamos a poñer o cu, hai que poñer ese cu, poñer de cu, poñer de cu, poñer de cu. E colleu ela e dixo, vou quitar o cu, que isto de ter cu non mola. Joder, merda. E ora quitou o cu, e anda sin cu. Ostras, E andan todas, cago en Dios, que poñería o cu. non me digas. E O sea, xa, carallo. ahora que teño o cu, xa non está de moda o cu. Sí, pero ti eres así, a contracorriente, como Dani, como se chama o del canto do loco? Como Dani Martín. Como Dani. Como Dani Martín. Mierda, pois xa me jodestes. Vou metes a notar xa, está? No, notame que che din cosas bonitas que estás vindo moi relajada. Si xa se ve, dillo á señora do Instagram. Pois non che dixo cousas bonitas. Ti, a túa gasolina son as cousas bonitas. É verdade. Mira, vas contar a túa teoría de que... Dime un día o tipo. Non te acordas? Dime. A letra F non merece estar no 6º puesto do abecedario. Vamos a ver, dixo moitas cousas. Sobre todo, chegou o perjudicado que me atope nese momento. Isto non é para comentar aquí. Podes desarrollar a túa teoría? Que a letra F, A, B, A, Sí. unha letraza. Úsase moito, sí. A B, o C, a C, A, B, C, D, Sí, E, sabemos. F. Está moi arriba. Está moi cerca, está moi nos primeiros puestos. Diste que non merece, como o Deportivo, non merece estar nos primeiros puestos. No, xa o quitaron, estate tranquilo por eso. Nos primeiros, ni siquiera. Si, home, si, ando andar por aí 2, 3 por hora. Entonces, para min a F tiña que andar por onde a M. Sí, a verdade é que lle pegaría. M, N, F. Sí. Letras de... Non, home, tampouco digo, Nada, pero son letras que... Sabes, o Que abecedario... ti vas a la ruleta de la suerte e nadis de primeira. Non, home, non dis nunca, din, a F. Quen vai dicir a F, había que estar tarado. Polo logo merece estar no último puesto, joder. Hai que dicir que se usa máis. Canda a X, canda a... No, tanto non, porque a F ao final é de follar. E de foliada. E de filloas. Entón merece estar máis para arriba. Bueno, igual está ben onde está, se é de filloas. Ao final que a F solucionas, follar e filloas. Entón queres que deixemos nos as... Igual podemos la poñer de segunda. A, F e con eso vas tirando. Bueno, borramos a túa teoría, non? No, é que é... Pero pensadio, visualmente, sobre todo por bonita. A, B, C, D, E, F. E logo despois que ven a G. Aquí a letra máis bonita que hai, tiña que ir de primeira. G. G, A, B, C, D, E, F, G, H. Dúas veces tiña. Eu sei o abecedario en castelán, sei moitas cousas en castelán, porque a min educaronme en castelán, porque fun a un colegio, De monxas. un colegio destes que había antes. Públicos. Sí. Ah, Dios teña na gloria. E daban che todo en castelán, claro. Estaban todo en Castilla, vete que Eu foches daba- á escuela nos tempos da posguerra. Dábanme religión en castelán, eu sei o Padre Nuestro en castelán. Eu entro na iglesia e convírtome. E viraste de Castilla. Non, que sempre roubaba do cesto, entonces... De Castilla? Oh, gallego. Eso é moi de Castilla. Por nada, iso a F, bueno, non tiña moito máis que dicir. Eso foi unha cousa que dixen borracho e que pensei que quedaba no anonimato. Ah, non, pero gustábame quedar aquí registrado. Vale, vouche dicir outra cousa. O Benidorm Fest. O Benidorm Fest. Ostras. Dirás ti, a que viene isto? Ven ao caso. Coita unha cousa. Ti sabes que, bueno, España non vai participar en Eurovisión por móviles, non? Que? Que? Non te enteras? España non vai a Eurovisión. Moi ben feito, hombre. Así me gusta, Teño que vir hostia. aquí a darche as noticias. Porque para dar lástima é mellor xa non ir. Así me gusta, hombre. Claro que sí. Eso é o que lle digo a miña nai moitas veces. Di, para que vamos ir en noche buena a casa de mi irmán a dar lástima? Quedamos aquí e damos lástima na casa como toda a vida. E que non nos vexe ninguén. Claro que sí, moi ben feito España aí. Moi lista España aí. Pero escoita, Porque pero- tampouco... Pois Portugal que non vai ao Mundial tampouco. Hai que das cousas que non se che dan ben, Pero hai que... Portugal non xoga ben, non? No Mundial non sei que lle pasa, que Pero está Cristiano... cristianito. Pero no Mundial non rula... Na Eurocopa sí, na Eurocopa dá talla e funciona Porque e a él non traballa. me interesa, mellor. Non lle gusta Está muito. preparando a boda en Chicolino e está moi liado. Ai, vais a casar Cristiano. Vais a casar Cristiano. Isto xa o falamos aquí, Ah, sí, pois borreino da mente. Vais a casar Cristiano. Pero esa boda vai ser un espectáculo, Dios mío. Dios mío, vai haber 5 ou 6 fotógrafos e algún un pa Georgina, incluso. Eu creo que van
chegar en carruaje de cabalos. Madre de Dios. Ou mellor, Imagínate en tractor. o traballo máis En cosechador. o traballo máis peligroso ahora mesmo do mundo é o que lle vai a depilar as cejas a Cristiano Ronaldo para a boda. Non quería eu ese puesto, prefiero ter que manejar un cohete da NASA con 20 personas dentro. Eso sí que vai ser precisión. Vai se casar Cristiano. Ai. Ostras. Mira unha cousa. Que será O lo Benidorm Fest. Non hai Eurovisión, pero sí que hai o Benidorm Fest. Vale? ¡Hala! Estaba a sala alquilada e íbamos perder. Entón, vouche dicir, bueno, os nombres dos participantes que van participar no Benidorm Fest. Miraches que algún non sea gallego. Si, hai un que é semigalego. Semi. Bueno, porque non sei onde é, pero está nunha orquesta de aquí, entonces prácticamente é gallego. Por tocar nunha orquesta xa eres gallego. Home, danche, por supuesto. O sea que el combo dominicano xa ten que ser el combo lalinense. Obviamente, xa prácticamente xa, quero dicir, teñen aquí a nacionalidade xa. Coita, Benidorm Fest vai haber igual, e vouche dicir os nomes dos participantes. De algúns dos participantes que se anotaron ao Benidorm Fest. Ojalá non se anotara meu pai. Porque non lle di nada, vai as cousas sin dicirlle nada a ninguén. E ao mellor por anotou dicir só ali, Benidorm Fest. once another time, da-da-da. Capaz. Escoita, Asha, Atiet, Greg Taro, Kenneth, Kitaiku Minerva, Luna Ki, Lucicalis, Cando che acabe de dar o ictus, empeza a dicir os nombres. Biri Vivari Dibu, o sea... Bibi di badi bibi. No, eso inventé, eso non é meu. Cadrábame completamente. Onde quedaron estes tempos que iban a cantar por aí, que lle Juan chamaba... Gabriel. Joan Manuel Serrat, diste. Joder, nombre de cantante, Maritrini, Miguel Ríos, diste, vale, nombres de cantante. Francisco, O que non no- se puxo nin apellido. Francisco. me Fuera, cago en que dicía, podía poñer Paco, no, Francisco. O máis loco que se poñía daquela era Rafael, que lle meteu un pH aí en plan loca. Pero sabes? meteu pH porque el tiña el ácido na piel, pero non por outro motivo. Pero todos estes artistas teñen nombres así aleatorios que é como se estuvera ali Macoque dándolle unha ruleta en plan la K, la H, La K. La K podría ser outro. la K, sí, en plan la T, e según lle van salindo na ruleta van poñendo o nombre, macho, porque isto, Asha, Kayat, Greg, tal, é que, a ver, que é isto? A mí eu tampouco estás lendo ti ben, Leos ti, carallo, están aquí escritos, leos ti. Que bonitos non son. Bonitos non son nombres, quero dicir, é que eu teño posto a gatos que teño perdidos pola horta nombres con máis cariño. Isto é un pouco como cando vas pedir un cóctel que pedías ao mellor que se che complicaba así un pouco, en plan, ponme un Luna Kai, ponme un Eristoff Blue Topic. Que se che atragantaba, sabes, ao dicilo cando estás un pouco perjudicado. Eristoff Blue Topic. No, Pareceme no moi Benidorm ben Fest. que juzgues a artistas polo nombre. Non estou juzgado, estou No, dicindo que os é nombres como- non están ben tirados. Porque eu hai veces que despois digo, gústame, a min despois a música gústame, pero quero pedila, ou dicirle a alguén, joe, tens que escoitar a esta persona, e digo, non, eu digo porque non son capaz de dicilo. Está. Pásame con estes que cantan agora, Ayai Yoriyaki, Que? Ayai Yoriyaki. Eso Capa no. no funcionamos, capa Esos no... son uns fideos. No, que canten esta canción de capa no funcionamos, capa no dimos... Pois non son capaz de dicir o nombre. Ayai Yoriyaki, non sei. Quero dicir, parece que che estou dicindo buenos días en japonés. É por seguro que se chama Luis Alberto. Claro, Que pois te coño, poñías Luis Luis Alberto e joder. todos entendíamos perfectamente. Pois un destes estuvo na Panorama. Un dos que está aí, para ir ao Benidorm Fest, botou... Ai, Sí. pobriño, votar non folle mal e agora ten que ir ao Benidorm Fest. Non, home, non. Eso ahora vai levantar a Panorama. Molaba que fora Lito e facerlle os coros. Non, que leva o protagonismo e a cabalito en Eurovisión. Acaba Lito en Eurovisión por Francia, sabes, por outro país. Total, non sei en tanto que merda. Bueno, queres deixar o programa ou queres que che conte No, algo? contame algo máis, muller. Conte algo máis? Sí, Mira, agora que botei viño. é verdade, acabamos o viño e despois medimos así o programa por viños. Vouche contar noticias que pasaron en Galicia estas semanas, Primeira noticia. Ourense. Xa como noticia. Sigue aí. Tranquilo, Ourense, sigue aí. Pagará 2.000 euros por derrubar a valla dun céntrico parking de Ourense, un céntrico parking de Ourense para non ter que aboar un ticket de 4,20.
Ou me explicas... O tipo foi a un parking, tiña que pagar 4,20 e dixo, por os collóns, e levou a valla para diante. E agora ten que pagar 2.000 euros. Ostras, diola. Claro. A mellor non tiña suelto, tamén. Quen non levou unha valla por diante? Uns conos. Un contenedor. Darlle así un poquito para atrás. Un jabalí. Un jabalí, a ver. Un jabalí que están aí. Un señor cruzando o paso de peóns, a ver. Quero dicir, tamén hai que ser un pouco comprensibles nesta vida. O sea que o tipo baixou a barrera, non tiña o tique e arrancou. Non tiño o ticket, non quixo pagar o 4,20. Crees que era vago ou moroso? Envenenado. Eu creo que estuvo 15 minutos, cobraronlle 4,20 e dixo 4,20 por 15 minutos. É gallego, quero dicir. Sí. E dixo, papá non paga 4,20 por 15 minutos. Sabes que lle pasou? Que? Dixo 4,20. O meu financial aí baixo díxeme que nada de gastos hormiga. Piu! É mellor gastar 2.000 que 4,20. É o que che din, non? Nada de gastos hormiga. Entonces ele dixo, mellor 2.000. Pero aquí di, a ver, déxame ler a noticia porque... Para ler agora, claro. Non tuvestes tempo de ler antes. Se sospechaba que el investigado había derribado la valla de salida de un parking de la capital por no hacer frente al coste del aparcamiento. Se sospechaba. Y esta conducta fue admitida por el autor. ¿Por qué lo admites? Se sospechaba, joder, hasta que che teñan pruebas ali. Hostia, sospecho que me estás poñendo os cornos. É verdad, cariño, no, joder, eso se lleva a la tumba hasta que se vexa unha foto, un algo. Pero sabes que teñen o vídeo, hombre. Pa que vídeo? Pa que vai mentir? Pa que vai mentir e depois ter un Hai pleito por que mentir injurias? sempre, pero que hai que mentir sempre hasta que che dé así no Que vas focinho. preso, que non se pode mentir no juicio. Bueno, E sabes gaño. que teñen cámaras no parking. Que cámara ni que cámara. Hombre, é como facer algo en Gran Hermano e negalo. Hai que ser burro. Que tamén hai que ser burro para seguir facendo Gran Hermano. Que quere ver eso? Cuando se dispuso a salir, no pasó por Cuando se dispuso a salir, no pasó por caja para efectuar el pago y conseguir que la barrera exterior se abriera a suya da gada. Vese que no periódico explicancho como funciona un parking. Por si nunca me foto hecho. Claro. Quero dicir, la voz de Galicia pensa que somos normales. Pero fai moitos anos, En lugar de eso, cuando estaba en la recta de salida, pisó el acelerador a fondo A fondo. y derribó la valla, que eso con darlle un toque xa se derriba, tampouco facía falta tanto, que da acceso al parque de San Lázaro. Las cámaras de seguridad de esa zona grabaron todo lo ocurrido y no tardó en identificarse al sospechoso que ahora deberá afrontar las consecuencias de sus actos. Ostras, eso sí que é problemático, Ahora tens que enfrentarte ás consecuencias dos teus actos. Rompeches unha valla, chaval. Eso vai che acompañar ou non durme máis este home. Non sei por que estaba tan envenenado, tipo, a verdad. Porque 4,20 por 2 horas, menos de 2 horas xe che van 4,20 €. Non sei cantas horas estuvo, pero... Pero está a 2 euros máis ou menos o Bueno, pago. este é un Robin Hood, tamén che digo, porque os parkings están moi caros. Sí, e depois xe dou 2.000 euros. É un Robin Hood. Robo a los ricos para devolvérselo a los máis ricos. Xa le oye mala xojada, pero... Vouche contar outra noticia, porque te parece esta. 6 meses de prisión e indemnización de 101 euros por intentar coller 3 mini bollicaos, un sobre sorpresa e chicles. Intentou coller 3 mini bollicaos, Collón grande, que é menos viaxe. un sobre sorpresa, joder, que sempre son unha mierda como un puto Sí. templo, tío. Que pagas 1 euro e é a porquería máis grande, o sea, o que tiras á papelera cando che ven un Kinder sorpresa ou algo así, o xoguete ese, tíralo e ti estás pagando aí por unha puta mierda do sobre sorpresa. E chicles. E chicles. A mellor iba a morrear. E dixo, falta chicles. E o bollicao que era, para coller enerxía. E o sobre sorpresa era un regalo pa chaval. Outra, pero pareceme horrible, porque sea quen fora, é unha acción dun neno pequeno. Joder, 3 mini bollicaos. Quero dicir, 3 mini bollicaos, un sobre sorpresa e chicles. Era máis caro o parking do de antes. Sí. En esta causa, la pena non se incrementa por la condición reincidente del acusado, non era a primeira vez. Que non consiguió hacerse con el botín. Ainda por riba, non puido comer os bollicaos. Me prueba que eran yo mini bollicaos. Ademais, joder, que ti nunca pensas nun bollicao, pero cando che falan del apetece, che. Joder, e quedas caganos, é peor. 11 meses de prisión, bueno. 6 meses por 3 mini bollicaos. Que se preparábalos, Ai, sabes que pasou? Que
rompió el cierre de la lona que cubría el establecimiento. Reventas unha lona, entras nun sitio e coñes 3 mini bollicao. Vamos a ver. Esta persona, hai que poñer unha multa aquí, ya o valor das cousas. Había aí unha botella de agua helada. 100 euros cantos bollicaos compraban. Entón, moi mal. Claro, e o rollo que foi detido como robo con forza. Joder, entre ser e pídelle por favor. E deixabancho levar, tío. Aparte, imagínamo. Vou levar o bollicao. No, espera, levo un mini bollicao que non teño moita fame. E un bollicao faisme moito. E este quédame que vai en un vuelto individual. Esta é a delincuencia que nos está deixando o perro Sánchez. Bueno, pois isto é Ferrol. Ferrol, como está Ferrol? Xa fomos a Ferrol, a Ourense, e agora vou ir a Santiago, vale? Porque un veciño de Santiago atopou unha granada, mobilizou aos TEDx e ao final resultou ser un mechero. Bueno, está ben mobilizado. Xa me hostia, se pensaba que era unha granada de matar, non de fruta, Non penses. Ah, sí, entendinche. Que está pasando en Galicia para que isto sea noticia? É dicir, estamos en Galicia nun punto que é a noticia da voz de Galicia chaman por unha granada que ao final é un mechero. Sí. Esta noticia trasladada podría ser: atracan en el Banco de Santiago e ao final era un que iba a sacar cartos. Haberá que fazer unha noticia deso. O tipo, claro, o tipo, vouche contar o que pasou. Nun primeiro momento pensou que se trataba dun xoguete do seu neto e puxose a xogar con ela. Que é como están os xoguetes infantiles para pensar que é un xoguete, Colleu na cabanga, incluso xogou con ela, pero a súa muller veuno e advirteulle que o pequeno non tiña ningún objeto dese tipo. E entraron as dudas, e tamén o medo. Conscientes de que ese tipo de artefactos aínda siguen aparecendo hoxe en día como testigos silenciosos da guerra civil, así que decidiron dar aviso á Policía Nacional. Como é, macho? Que en Galicia a culpa sempre é da muller. Eu estaba xogando ca granada, ni caso, eu xa sabía que non era. Pero a muller e dixo, se cheche unha granada da guerra civil vas quedar sin armaos, estate quieto, non sei que, échame a policía, claro. Pero pola muller, é que si por mí non chamaba. Que fuerte, No, o amigo que me preocupa ahora é que está sin fumar por culpa disto. Quen anda con mechar dunha granada? A típica broma de... Ves, por iso non hai que regalar esas bromas polos aniversarios, joder. Porque depois non sabemos que facer con esas porquerías todas. Non son baratos, eses mecheros. Ahora, quitaronlle que o tipo sale na foto do periódico cunha réplica, pero en foto no móvil. Quitaronlle o mechero e dixo Policía Nacional. Ainda me vale para prender os petillos. Xa que non fixo vir hasta aquí, polo menos levar algo. Ai, por favor, bueno, se alguén perdeu un mechero con forma de granada en Santiago, que Ten o TEDx. ten o Policía Nacional. Os TEDx parece unha empresa do polígono. Tengo que ir ali a TEDx. A comprar os colchóns. O colchón, ali a TEDx. Bueno, pois estas son as noticias dos delincuentes do mes. Que delincuentes. O señor que atopou unha granada, que culpa ten? Coño, pero mobilizou a Guardia Civil para nada, a Policía Nacional para nada, co traballo que ten a Guardia Como que para nada? Como que para nada? Houve unha persona que perdeu o mechero e agora estás buscando polo propietario. Eso é unha labor moi importante. Como se nota que non fumas, que non che dá ansia. Podes contar unha cousa? Sí. Mira, resulta que miña nai, eu agora teño un sobrinho, non? É un rapaz pequeno, entón miña nai é abuela por primeira vez. Entón miña nai está un pouco desentrenada co tema de rapaces, de bebés, non? Ajá. Pero cántalle cancións a meu sobrinho. E miña nai, como está un pouco desentrenada, estálle cantando cancións a meu sobrinho en plan... E aquel barquito, e aquel barquito, e aquel barquito naufragó. E cal é o problema? A canción é así. E aquel barquito navegó, di a canción. Navegou hasta que naufragou. Ou estuvo navegando para sempre. Parece un pouco traumática. Despois estálle cantando outra canción que é la vaca Lola, no tiene cabeza y tiene cola. Que é como non va a tener cabeza la vaca, que é o cocido de la lín que lle puxeron a cabeza ali en vez de cachucha do porco. Tu anai, a mellor que pasa que ten problema cas letras. Se ve que sí.
Cal é a siguiente? La gallina caponata apuñalaron entre 4 e roubaron a carteira. Igual está preparando ao chaval para a vida moderna. Sí. Cuidado. Porque outro día tamén estaba lendo un conto e dille, ves, estes son os animales da selva. Os animales da selva son así, son detractores. E os detractores de quen? De la monarquía. Serán depredadores, papá. Entón, por favor, se vades deixar os fillos cos avós, asegurádevos de que se vai acostumbrando pouco a pouco ao que é ter unha crianza outra vez. Porque a xente está desentrenada, vale? E non lle crear traumas aos chavales. Bueno, tampouco se traumatiza, porque... Home, que el barquito naufragou, por favor, moi pequeno para ver Titanic, eh? Por que aos nenos lle enseñan os animales da selva? Por si acaso. Pero Para que non vayan, hostia. non se van a topar co león. Como que non? Non, enseñalle que é un Volkswagen Passat, que se ten que apartar. Pero o león, a jirafa. Hombre, e depois non saben diferenciar un pardal dun papo rubio. E ti non saibas, cuidado como son esos libros, los libros de los Unidos, que eu non sabía, teño 31 anos, non me enterei hasta ahora que meu sobrinho ten o libro este de Los Sonidos de los Animales, como facía un panda. Un panda? Un oso panda. Ah, un oso. É lo que pensabas que era un panda. Un panda. Como vai un panda? Días. Pois enseñanche como fai un panda. Oye, que eu con 31 anos non sabía como fai un panda, Como meu fai? sobrinho con 9 meses, según o libro fai... Hostia, Eu non podo dicir nin que sí, nin que non. o panda é rise como miña tía. Voulle chamar panda a miña tía. Se se ríe así un panda. Bueno, pois outro día comentamos os libros infantiles. Que querías Ai, contar si dá ti? para moito tema. A ver. Sabe que agora os libros infantiles eses, hai o libro infantil que che pon a jaliña, a vaca, o tal, Sí. e depois hai o mesmo libro que lle pulsas e fai un sonido. Sí, ese. E a nai comprou que non facía sonido e di o sonido que lle fagan seus pais. E tamén é verdade que non vai falta andar contaminando e gastando en pilas para facerlle a vaca hace mu, pois falle ti mu e listo, que hai que andar. Se además despois ti darlle ao sonido, fai o sonido e ti repítelo, ainda por riba. Claro, entón pa que? Claro. O gallo, que A min venme ben, porque eu como fai o panda, nin puta idea, se te digo. Pero aparte, pa que lle enseñas un panda a un rapaz tan pequeno? Joder, porque é como un dálmata grande. É bonito. 30 segundos e abandonamos. Quero darlle as gracias a todos os subnormales que me estou atopando pola vida, porque vida non hai máis que un, e estáme chegando. Gracias. Creo que non teño máis que decir. É que é verdade, macho. Sí, la vida, solo hai unha vida. Cólico, Virgo, Rosa. Que corta se me está facendo? Hostia, pois se ven quitado. Disfruta al máximo momento. A mí tamén en plan, a ver se chega aí e me pachapoda. Entonces, creo que é algo. Que hai que agradecer. Creo que debe de ser algo que debe vir de Europa, porque as cousas van feitas ben de Europa, que von der Leyen debeu dicir, vamos sembrar de subnormales, e así a xente non lle vai dar pena morrer. Pois lo estáis consiguiendo, amigos. Eu é o que penso ahora mismo. Dime que en 6 meses ao mellor ven o verán e cambiei de chip, pero ahora mismo, gracias. Non lo podo dicir, gracias. Bueno, pois con esta reflexión pechamos este capítulo e vémonos na próxima. Esperemos que sea máis divertido. Sí. Chausillis. En vez de facer o de chocar, ahora brindamos. Ahora brindamos, xa non vamos a facer chausillis, ahora vamos a brindar. No, chausillis, sí. Vale, chausillis. Que é desde o principio. E brindamos, e de ahora en diante, en vez de chocar a man, como a Se o faz, xa o ven e xa está. Vale, adiós, chausillis. Chausillis. Alegría.